Moi bo día a todos e a todas os membros da corporación. Iniciamos esta sesión extraordinaria do Pleno. Saudamos ao personal municipal, señor secretario, señor interventor, xornalistas acreditados, así como público asistente, todos aqueles que nos siguen a través do streaming. A orde do día ten un único asunto, señor secretario. Sí, parte resolutiva, asunto único, rectificación de erro material no cadro de persoal do INCE, resolución de reclamacións presentadas no período de información pública, aprobación definitiva do cadro de persoal que comprende as prazas reservadas a funcionarios, persoal laboral, persoal eventual directivo e do Tribunal Económico Administrativo deste excelentísimo Concello do Organismo Autónomo Municipal, Instituto Municipal Coruña Espectáculos INCE para o exercicio 2020. Aprobación definitiva do Orzamento Xeral da Corporación comprensivo do Orzamento do Concello ou do INCE, estados de previsión de ingresos e gastos da Empresa Municipal de Aguas de la Coruña S.A. e Malsa e da Empresa Municipal Vivienda, Servicios e Actividades SAU e MUSA, así como as bases de execución do Orzamento do Concello e do INCE para rexer no exercicio 2020. Moitas grazas. A este punto consta unha emenda presentada polos grupos municipais do PSOE e da Marea Atlántica e, así mesmo, unha emenda de corrección por unha palabra de redacción da emenda conxunta presentada, da que dispoñen todos os grupos e que se vai debatir conxuntamente con este punto toda vez que o Goberno municipal acepta dita emenda. Iniciamos o debate. En primeiro lugar, terá... Sí, señora. Buenos días. En primer lugar, la corrección no la tenemos, salvo que haya entrado ahora mismo el correo electrónico. Está enviado a todos los grupos por correo electrónico. La enmienda sí, la corrección también. Señor secretario, sí. Pues todo. acabará de mandar ahora mismo porque yo, desde luego, no la tenemos. La tenemos en papel por si la quieren, además de verse enviado por correo electrónico. Pues sí, hace el favor, sí, porque sí. Yo desde luego no la tengo. Sí, por favor, si se lle pode facilitar a voceira do Grupo Popular unha copia. Moitas grazas. Continúe, señora Gallego. No, en todo caso, que por supuesto el Pleno es soberano para votar lo que quiera, sea legal o sea ilegal, pero pedimos que se retire la enmienda teniendo en cuenta el informe del interventor donde dice que no es legal presentarla en esta fase. Y no hay ningún informe que diga, sin embargo, que sí lo es. Muchas gracias. Moitas grazas. Sobre a manifestación sobre a capacidade do Pleno e a legalidade ou a ilegalidade do presentado, ten a palabra o señor secretario para informar ao respecto. Sí, buenos días. Vamos a ver. En primer lugar, que la posición que ha mantenido la Secretaría ha sido la misma ya en la anterior corporación, como es conocido, ya con fecha 27 de enero de 2017. Se había emitido un informe por Secretaría relativo a la cuestión de confianza vinculada a la aprobación de los presupuestos. La sentencia que menciona el señor interventor, cuyo criterio desde luego respeto, es una sentencia producida en el contexto de la aprobación de un presupuesto mediante cuestión de confianza, procedimiento especial de aprobación del presupuesto que está regulado en el artículo 197, si no me equivoco, de la Ley Orgánica del Régimen Electoral General. Por lo tanto, no es el procedimiento ordinario de aprobación del presupuesto y, por lo tanto, no debe regir con carácter general. Al mismo tiempo, señalar que tanto el Reglamento Orgánico Municipal como el ROF prevén perfectamente la presentación de enmiendas y no excepcionan que se trate de enmiendas al presupuesto. Y señalar, por último, que esto es la posición, por lo menos, de la doctrina representada por el consultor de los ayuntamientos, que no excepciona tampoco la presentación de enmiendas al presupuesto en la aprobación del trámite ordinario. Por lo tanto, mi criterio es que es perfectamente posible, a tenor del carácter de la propia enmienda, que es una enmienda de un importe reducido respecto al total del presupuesto municipal, puesto que hablamos de 200.000 euros o un presupuesto de 200 y pico millones de euros y de 6 millones en concreto del INCE, y bajo los principios de proporcionalidad y eficacia considero que es correcto que el Pleno debate y pueda votar la enmienda referida. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Atendendo ao criterio emitido polo secretario xeral do Pleno, considero que non quedan dúbidas sobre a legalidade da presentación desta emenda e o seu debate. Procedemos, por tanto, ao inicio do debate. Ten, en primeiro lugar, a palabra o voceiro do Goberno e concelleiro de Economía e Facenda, señor Lajetuñas, e, posteriormente, tal e como se acordou polos voceiros e voceiras municipais, unha primeira quenda de 5 minutos e un turno de réplica de 3 minutos. Señor Lajetuñas, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos.
Comenzarei por dar conta da emenda de corrección da emenda conxunta ao dictamen da Comisión Informativa de Economía, Facenda e Réxime Interior e, polo tanto, na mesma, a emenda en sí mesma dos grupos de Marea Atlántica e do Grupo Municipal dos Socialistas de Galicia PSOE, que ten por obxecto, nem máis nin menos que dar cumprimento ao acordo sinalado xa con anterioridade e que se refire a varios aspectos concretos referidos ao INCE, concretamente, no seu apartado primeiro, adotar a aplicación 334/227.94, con importe de 200.000 euros, dinamización cultural da cidade para o financiamento dos programas en concorrencia para creadores denominado Xerminal e de dinamización cultural en barrios denominada Cultura de Barrio. Ambos programas desenvolveránse, como xa se ten feito e como xa se ten dito con anterioridade, a través de convocatorias públicas de concurrencia. Correlativamente, digamos que a corrección refírese precisamente a minorar esos mesmos 200.000 na aplicación 334/227.99. Era unha corrección da que xa faláramos no seu momento, incluso na propia Comisión Informativa, ca dúbida de se se podía facer neste momento. Hai unha recomendación de facelo a posteriori ou de poder facelo a través do pleno da corporación. Como evidentemente un asunto desta naturaleza, tendo en conta que estamos a falar dun orzamento de 260 millóns de euros, non debe de, en ningún caso, enturbiar nin dificultar a aprobación do orzamento, pois entendemos que, gustándonos máis facelo doutro xeito, que non debía de haber ningún tipo de problema para que os grupos políticos asignantes fóramos quen de levar adiante a vontade política xa expresada a través dos acordos políticos do mes de decembro. Tamén é certo que nos estados orzamentarios do presuposto inicial do INCE non se recollían formalmente pois un aspecto concreto, e eu aquí, ademais, quero formular de forma explícita unha petición non só de comprensión ao conxunto dos grupos que acordaron, pero sí nomeadamente a Marea Atlántica, porque nun dos acordos, un dos puntos das moitas cousas que se teñen acordado, levaba consigo dotar o Festival Noroeste dunha dirección artística elixida por concurso e tendo en conta que na práctica, na realidade, neste momento, como xa se dixo no pleno pasado, se teñen dado pasos nesa dirección para garantir o correcto desenvolvemento do festival, o que, evidentemente, entendo que aí hai un ámbito no que as prácticas ás que se refire para que se faga a través dunha convocatoria pública, pois xa non será posible ata que falemos do ano 21, do Festival Noroeste do ano 21. Por iso quero o propio grupo da Marea Atlántica pois pedirlle disculpas porque non é posible neste ano 2020 poder leválo adiante para, digamos, o festival deste ano. Entendo que deberá de poñerse en marcha neste ano 2020 para que poida estar executado axeitadamente no ano 2021. Polo tanto, eu entendo que os acordos deben de plasmarse e deben de executarse e, lóxicamente, asumo a responsabilidade de que, neste caso, non é posible leválo á práctica e leválo adiante cando foi previsto, e, polo tanto, creo que o legal é dicilo e, lóxicamente, pedir disculpas polo mesmo. Creo tamén que, a parte da corrección, estamos a falar dun ámbito moi concreto referido ao INCE e a un cambio non en términos económicos, pero sí de partida económica, de denominación de dúas aplicacións concretas.
creo que o que estamos é diante dun feito relevante, que demos definitivamente por aprobado o orzamento do ano 2020 e que poidamos, a partir da semana que ven, comenzar a executar un orzamento. A verdade é que o que debería de ser ordinario, que estea convertido en extraordinario, pois creo que non é bo. Me refiro a que creo que debemos de camiñar pola senda da estabilidade e ser capaces que, aínda que exista un goberno en minoría, poñer os intereses da cidade por riba de calquera interese partidario. Por lo tanto, falarei sobre as alegacións de forma detallada, se alguén o require. Si quero decir que considero pois que foi unha mágoa que o único grupo que non manifestou o seu apoio aos orzamentos, como foi neste caso o Partido Popular, pois que non tivera feito todas as aportacións que fai nun período que está moi tasado a través de alegacións, que non o fixera cando é propio, que no debate que se poden producir a través das emendas correspondentes, cando hai o debate inicial dos orzamentos. Creo que esas alegacións, en calquera caso, poderían ter axudado a enriquecer o orzamento e agardo que seamos capaces de mirar cara adiante e de quedarnos todos co positivo, sabendo que a meirande parte do Pleno da Corporación foi capaz de poñer por riba os intereses da cidade nun orzamento que pivota sobre 3 eixos claros: a reactivación e a dinamización económica da cidade, a mellora das políticas de benestar social e a aposta polo desenvolvemento sostible con especial incidencia na mobilidade urbana. Eu creo que son 3 eixos que, como xa teño dito en moitas ocasións, presiden o noso programa, presiden a acción do Goberno que dirixe a nosa alcaldesa e, polo tanto, creo que é compatible eses 3 eixos con todas as aportacións que fixeron os diferentes grupos que se ven reflexados neste orzamento. Un orzamento que, por outra banda, non é un orzamento que teña unha cor partidaria exclusiva do Partido Socialista, senón que ten unha única cor e é a cor dos intereses dos veciños e das veciñas da Coruña. Creo que se somos capaces de camiñar por esta senda onde a normalidade democrática se viva en términos de crítica constructiva e non de destrucción, seremos capaces todos de poñer o noso grao de area pois para deixar algún tipo de impronta no noso paso fugaz pola actividade pública. Creo que é a mellor contribución que se pode facer e eu hoxe, desde logo, quero aproveitar unha vez máis para agradecer a crítica constructiva, as aportacións e as suxerencias de todos os grupos municipais, ademais de, unha vez máis, valga a redundancia, pois agradecer a comprensión, a paciencia infinita e a cooperación de todas as persoas, comenzando polos membros do Grupo Municipal Socialista, para facer posible este orzamento. Inicialmente, nada máis. Si é preciso facer algunha aclaración, pois temos un turno despois. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Lajetuñas. Iniciamos o debate por Ciudadanos. Señora Martínez. Que tal? Moi bons días a todos. Pois, como xa decíamos no pleno da aprobación inicial, é urxente empezar a investir nesta cidade, é urxente que o tecido asociativo reciba o que lle corresponde e que tanta falta lle fai, e é urxente esta aprobación definitiva dos presupostos. Son os primeiros que nos presenta este novo goberno, os primeiros presupostos, ademais, cunha contía tan alta e que, por suposto, agardamos que se sean executados. Estaremos pendentes e vixiantes de que así sexa. Corroboramos, pois, o noso apoio a estas contas, porque, como dixemos no debate da aprobación inicial, esta cidade non se pode permitir o luxo de estar máis tempo parada. E, como tamén dixemos, o que si pedimos, encarecidamente, además, e intentando aprender de erros pasados, é que os seguintes presupostos empecen a negociarse con tempo suficiente para non andar ás presas, como nestes últimos anos e incluso este mesmo. E así, con tempo, poder facer aportacións que consideremos positivas para a cidade.
cidade. Aportacións que neste caso nos fixemos sin ver un borrador, pero que igualmente as fixemos, e que para os seguintes sí nos gustaría poder propoñer e aportar tendo unha base sobre a que poder traballar, porque ademais estamos convencidos de que todos os que estamos aquí queremos o mellor para a nosa cidade e para os cidadáns. Unha boa mostra é a actuación levada a cabo esta mesma semana no poboado chabolista de A Pasaxe, co realoxo de 2 familias con nenos tralo derrube das chabolas. Quedan aínda 17 familias, confiamos e pedimos que unha vez comezado o Goberno siga firme no seu obxectivo de realoxar a todas as familias e así poder alcanzar unha das nosas aportacións a estes presupostos que incluíamos dentro da preocupación pola ría do Burgo, que é a petición de por fin a ese poboado chabolista na antiga conserveira celta, que é unha fonte da maior parte dos elementos contaminantes que caen á ría, un foco de contaminación ambiental onde a basura desborda o poboado e que non podemos nin debemos permitir. Nunha negociación de presupostos fanse aportacións, búscase viabilidade, unhas veces se cede e outras se logra incluir aquelas propostas máis acertadas. Nos creemos que cometeron unha equivocación, sendo coñecedores do aumento do IBI que se iba a producir, de non buscar mecanismos de axuda que compensen ese incremento do recibo. Sobre a campaña de difusión a que se comprometeu o Goberno local cando mostramos o noso desacordo para que todos os contribuíntes coñezan de forma xeralizada que hai unha posibilidade de pagar en plazos de ata 6 meses cunha bonificación do 3% precisamente. Esperemos que a próxima semana, coa aprobación xa definitiva destes presupostos e coa formación desa mesa para traballar na fiscalidade, podamos empezar a traballar nestes asuntos. Por outro lado, o Concello ten a potestade para decidir os plazos de cobro deste imposto, así que retornar o plazo de outubro non ten un impacto grave nas contas municipais, pero si o ten nas contas das familias, dos autónomos e das empresas. Vamos a propoñer nesa primeira mesa para traballar na fiscalidade que se corrixa esa desproporción de datas do período de pago con respecto a outros concellos onde se sigue pagando no último trimestre do ano como se facía na Coruña en anteriores mandatos. Si se pretende apoiar o comercio e as empresas nestes orzamentos, non é unha boa medida o esforzo fiscal que particulares e empresas teñen que soportar aboando antes, e como saben, ademais, o PSOE presentou no anterior mandato unha moción para recuperar o anterior calendario fiscal. En canto a desestimar alegacións, entendemos as razóns que dan para facelo, pero permítanme un pequeno tirón de orellas no que se refire a algunha delas. En concreto, a perreira municipal, que atravesa unha situación delicada xa que ten o seu cuidado un maior número de animais que noutros exercicios e unha serie de novas obrigacións ca entrada en vigor da Lei de Benestar Animal 4/2017 autonómica, desde 1 de xaneiro de 2018, que fai que a partida destinada sexa insuficiente para un servicio óptimo baseado na forma de entender o cuidado animal. Sabemos que ao ser legislación da Xunta se pretende que sexa esta quen axude económicamente para o seu cumprimento a concesións anteriores outorgadas antes da entrada en vigor da lei, pero o certo é que mentres se debate sobre quen paga, os que pagan as consecuencias son a falta de atención, a insuficiente atención aos animais que non teñen culpa da falta de previsión. Creemos que se equivocaron neste sentido, esperamos que canto antes se poida actualizar o contrato en mellores condicións para o benestar dos animais, que non se deixen de buscar solucións porque si se quere, si se pode. En relación a máis alegacións presentadas no período de exposición pública, nos chama a atención o número tan alto de desestimacións, tendo en conta que si se defende a igualdade entre todos os cidadáns, algunhas poñen de manifesto o desequilibrio que se produce en diferentes entidades. Paso despois, no seguinte tempo, a comentaras. Grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Como é habitual, permítanme que comece saudando os membros da corporación, o persoal do Concello, o persoal dos medios de comunicación e o público que está seguindo este pleno. E permítanme tamén que aproveite este inicio da intervención para expresar o noso pesar polo recente falecemento dun traballador en Punta Langosteira. Sumámonos á demanda de que se esclarezan as circunstancias que concurriron e que haxa servizos de asistencia sanitaria no porto exterior. E entrándose en materia, quero salientar, en nome do BNG, que tomamos moi boa nota das 83 alegacións presentadas ao proxecto de orzamentos e que non foron estimadas.
Estamos de acordo con moitas delas e terémolas moi presentes na nosa acción política e na negociación de futuros orzamentos. Preguntaránse como podemos dicir isto cando o que se propón, con o noso visto bo, é a súa desestimación. Facémolo por dous motivos. En primeiro lugar, porque, segundo a lei, as causas que poden motivar a presentación de reclamacións á aprobación inicial dos orzamentos son causas taxadas e moitas das reclamacións presentadas non se axustan ás causas establecidas pola lei. Moitas delas, máis que reclamacións, son suxestións ou propostas de actuación concretas que, en moitos casos, poden ser atendidas con cargo a programas ou actuacións globais sen necesidade de incluir partidas específicas nos orzamentos, pero a segunda razón é que o BNG é unha forza seria. Todo orzamento ten carencias, non se poden facer fronte a todas as necesidades nun único exercicio orzamentario, pero estes orzamentos, na súa globalidade, son uns bons orzamentos. E se o PSOE, a Marea Atlántica e o BNG chegamos a un acordo para facelos posíveis, non sería serio que agora quixésemos modificalos sustancialmente a través das alegacións. Mas, en calquer caso, como decía antes, moitas delas terémolas moi presentes no noso traballo ao longo dos 4 anos de mandato e algunhas delas referireime especificamente na segunda intervención. Lóxicamente, merécenos unha consideración diferente as alegacións formuladas polo Partido Popular. O Partido Popular non presenta alegacións. O que fai é presentar emendas fora de prazo. Tivo a oportunidade de presentar emendas no seu momento e non as presentou e agora pretende colalas como se fosen alegacións. As emendas do Partido Popular propoñen un incremento de gasto de 15.400.000 euros. En cambio, as emendas son enormemente imprecisas á hora de concretar como se financian estes incrementos. Dende o noso punto de vista, non deixa de ser curioso nun partido abonado á demagoxia fiscal. Un partido que propón rebaixas xeralizadas de impostos, pon o berro no ceo se se produce algún incremento nos impostos e agora presenta emendas para que se incremente o gasto en 15.400.000 euros. Sería bo que algún día nos aclarasen como van facer vostedes para topar a cuadratura do círculo. Polo demais, parécenos moi positivo que se estimen as alegacións presentadas polos sindicatos para dar cumprimento a algúns dos compromisos adquiridos no acordo marco, en particular no relativo ao número de prazas a convocar para a promoción interna do Grupo C2 ao Grupo C1. No último pleno, no debate dunha moción sobre o acordo marco, lembrábamos que nese acordo se contempla un mínimo do 40% das prazas para a promoción interna do Grupo C2 ao Grupo C1, e que o non cumprimento desa previsión xera agravios entre colectivos e, ademais, dificulta unha organización máis racional do cadro de persoal, dando lugar a situacións absurdas, como auxiliares administrativos que teñen que asumir tarefas por riba da súa competencia ou sobre as que recae a formación das novas incorporacións, aínda que estas teñan unha categoría superior. Iso sí, aínda que a aceptación das alegacións dos sindicatos é un paso positivo e o BNG humildemente algo tivo que ver, instamos a que dunha vez por todas se resolva o concurso e se abandone o recurso sistemático á Comisión de Servizos. E xa por último, con este pleno culmina a tramitación dos orzamentos, hoxe serán sometidos á súa aprobación definitiva e por iso quero concluir ca mesma reflexión que fixemos cando debatimos a súa aprobación inicial. Que teñamos uns novos orzamentos de por sí é unha boa noticia. A Coruña non se podía permitir o luxo de seguir funcionando con orzamentos prorrogados, pero, ademais, como dixemos antes, estes son uns bons orzamentos. Son uns orzamentos expansivos, cunha aposta clara polo investimento, a dinamización da economía e a xeración de emprego. Hai tamén un crecemento importante do gasto social, un reforzo dos servizos municipais, unha aposta decidida polas políticas de vivenda e de rexeneración urbana, un compromiso coa sustentabilidade e a loita contra o cambio climático, medidas para ir avanzando cara a outro modelo de mobilidade e un compromiso coa lingua e a cultura galega. Agora, unha vez que se aproben, queda o máis importante. Decía que queda o máis importante, cumplilos. E para que así sexa, como sempre, o BNG será enormemente vixiante e enormemente exixente. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez.
Ben, moi bo día a todos e a todas, o conxunto da Corporación, persoal municipal, medios de comunicación, veciños e veciñas que nos seguen a través da tribuna, poucos e agardo que algúns máis a través de internet. A xente, a cidadanía, a veciñanza, ten boa memoria e aquela que lembra os últimos 4 anos, iso que a veces o portavoz do Goberno se refire como Antigo Testamento, fainos unha pregunta recorrente a Marea Atlántica, é dicir, como a vista do acontecido, do padecido, contribuímos ao impulso deste acordo e destes orzamentos. E a nosa resposta, o certo, é que tan recorrente como a pregunta, porque o temos meridianamente claro. Para nós, o dereito a cidades e o dereito de dereitos está por enriba de calquera outra ambición política e a razón de ser deste proxecto e do municipalismo. Para nós, a Coruña sempre foi unha prioridade e non un refén para outro tipo para as políticas de parte. Estamos convencidos e convencidas de que debemos contribuir á continuidade do proxecto de cambio iniciado no pasado mandato e das políticas transformadoras iniciadas daquela. E, por último, tamén estamos convencidos e convencidas de que debemos contribuir á construción dun espazo de cooperación progresista, un espazo diverso, un espazo onde a crítica ten que ter cabida, un espazo construído onde a diferenza, pero un espazo de colaboración e onde, ademais, a Marea Atlántica poida ser tamén motor de algún deses cambios. Estamos orgullosos e orgullosas da nosa contribución a estes orzamentos que hoxe debatemos para a súa aprobación definitiva. Cremos que, grazas ao traballo da Marea Atlántica, hai 5 grandes liñas de traballo que están presentes nas contas. Refírome a aquelas que teñen que ver coa igualdade, a xustiza social e o benestar de proximidade, a loita contra o cambio climático, a aposta pola mobilidade sostible, o dereito á vivenda e, por último, a xustiza territorial, a devolución da débeda histórica que esta cidade ten cos seus barrios. Estamos orgullosas e orgullosas da contribución e estamos tamén preocupados e preocupadas pola lentitude ou polo ritmo de cumprimento de algúns dos acordos. Eu creo que dos compromisos electorais da forza do Partido Socialista, de quen ten a alcaldía, debe dar conta o Partido Socialista. Nos temos que fiscalizar e ocuparnos de que se cumpran aqueles acordos bilaterais que se asinan entre as dúas forzas e que son clave para a gobernabilidade. E é certo que hai avances, é certo que fomos cumprindo algúns dos acordos previstos para executar na primeira parte do mandato, é certo que se avanza en proxectos menores ou en obras que estaban naqueles acordos, pero tamén temos que recoñecer que noutros aspectos, en políticas públicas clave ou en asuntos dramáticos como a desafectación de San Vicenzo del Viña, os avances non están a ser os que nos gustarían, e tamén é certo, e tamén hai que poñelo sobre a mesa, que nestes meses foron aparecendo discrepancias en asuntos de calado, falo da maestranza, falo da intermodal, falo da maneira na que se impulsa a ampliación do hospital ou falo máis en xeral da relación do Goberno municipal coa Xunta de Galicia e moi especialmente co Goberno do Estado. O concelleiro de Facenda adiantaba un incumprimento que é certo que é menor no contexto do conxunto dos acordos e da contía global do orzamento, pero que para nós é sensible. En decembro pactamos unha boa práctica cultural e a resposta do Goberno foi unha mala práctica cultural. Nos pactamos que o festival, que é unha xoia que todos e todas nesta corporación deberíamos querer coidar, se dotase dunha dirección artística a través dun concurso público e transparente, profesional, tal e como recomendan as boas prácticas no sector da xestión cultural, e o que se nos devolveu ou o que fomos descubrindo foi unha contratación non transparente a dedo no límite do contrato menor e que agardemos que non sexa contraproducente para o propio festival. Agradecemos as desculpas do concelleiro e o propósito de emenda recollido na modificación que hoxe facemos ao orzamento. En todo caso, que nos sirva como toque de atención. Sabe, señor Laje, que a confianza en política é un ben escaso e moi frágil. Tratemos de non mancala, nin rompela, nin esgotala. Mais alá da improvisación, das correccións de erros, dos misteriosos cambios que van e veñen nas bases de execución, en xeral, e sobre isto profundizarei algo máis na segunda, que ainda nos preocupa a falta de escoita. Quero dicir isto con claridade, pero tamén con amabilidade para que se me entenda ben. Creo que o que distingue a unha forza política que ten a chave da gobernabilidade é para que usa esa chave. O que distingue a un goberno de outro non é que tome decisións, faltaría máis. Eso se lle supón a quen se presenta ás eleccións para gobernar. O que distingue a un goberno de outro é que decisións toma, como as toma e con quen as toma. Creo que todas as cidades se gobernan en coalición,
A maioría, lamentablemente, sobre todo en determinadas épocas, se gobernan a través de coalicións político-inmobiliarias. A Coruña do pasado, a Coruña vazquista, é un paradigma dese tipo de coalicións. Nos pensamos que o dereito á cidade, un modelo de cidade progresista, require outro tipo de coalicións de goberno, que son as coalicións público-comunitarias, as coalicións entre as institucións democráticas e a xente. Eu creo que isto debe ser sempre así, pero máis aínda en sociedades complexas, ricas, diversas e maduras como a da Coruña, e máis aínda cando un goberno está en minoría. Logo profundizarei no detalle das alegacións, pero chama a atención o número, 86 alegacións é un número récord e non deixa de ser un sinal de falta de escoita, como está a acontecer, como hai outros sinais en Eirís, a conto da ampliación do hospital, en Palavea e Pedralonga, a conto da cidade das TIC, ou na pasaxe, no asentamento precario da pasaxe, onde hai persoas, señora Martínez Lema, e non obstáculos para un paseo marítimo para a rexeneración da ría do Burgo. Creo que hai tantas alegacións de tantas entidades e de tantos particulares basicamente porque non foron escoitados, porque non foron escoitadas, e iso non é unha boa política. Con todo o respecto, mesmo con todo o cariño, para ser os campeóns do diálogo levan unha temporada algo irregular. Igual necesitan reforzos no mercado de inverno ou un Fernando Vázquez, ou ambas as dúas cousas. Grazas. Moitas grazas. Polo Partido Popular, señora Gallego. Bueno, muy buenos días a todos. Antes de nada quería hacerle una puntualización al señor Jorquera. Enmienda fuera de plazo es la que se ha presentado hoy en este pleno. Es más, con una corrección que nos entró por correo electrónico a las 11:10 después de empezado el pleno. Nosotros presentamos alegaciones en el plazo legal, igual que las otras 86 que se han presentado a este presupuesto. Hoy van a aprobar, 21 de febrero, casi en marzo, que entrará en vigor, un presupuesto continuista, que no aporta nada nuevo, salvo una brutal subida de impuestos y que ha generado rechazo por parte de los ciudadanos, dado el volumen de alegaciones presentadas. Récord histórico, un presupuesto consensuado con sus socios de La Marea y el BNG, pero no con la ciudad y, por supuesto, tampoco con el Partido Popular. Ni para la aprobación inicial ni ahora en fase de alegaciones. Siguen con el mismo sistema, comisiones extraordinarias, urgentes, sin justificar y enmiendas de última hora. Y nos presentan un documento cerrado para dictaminar en bloque, sin posibilidad de poder aprobar ninguna alegación, cuando el Partido Socialista en el pasado mandato exigía votar las alegaciones por separado. Es el presupuesto del catastrazo, del impuestazo y del multazo. Suben el IBI a todos los coruñeses un 3% por el catastrazo que solicitaron a Sánchez nada más tomar posesión. 10 euros más de promedio por vivienda a parados, mileuristas y pensionistas incluidos, cuando tocaría bajarlo un 10%. Suben, entre otros impuestos, la plusvalía y el de circulación y los ingresos por multas de tráfico un 7,25%, cuando la doble fila sigue barra libre por todos los barrios. Pero lo que hoy votamos no es el presupuesto en sí mismo, que ya quedaría aprobado definitivamente, sino estimar o desestimar las alegaciones presentadas a la aprobación inicial. Nos dijo el señor Laje en el pleno de enero que presentábamos alegaciones para retrasar el presupuesto y que no era el momento. Hoy lo ha vuelto a repetir. ¿Cuándo era el momento? Si nos cerraron la puerta desde el principio. El 31 de enero presentamos el documento por registro. Tuvieron tiempo de llamarnos, aunque fuese para decir no a todo o estudiar alguna de ellas. Nada. Pero, como han podido comprobar, pues no hemos retrasado la aprobación ni un solo minuto, porque no solo el Partido Popular es crítico con su presupuesto, sino un montón de ciudadanos, trabajadores municipales, entidades y asociaciones. Un total de 86 alegaciones, una de ellas con 88 firmas. Ningún presupuesto recibió tantas críticas, propuestas a las que ustedes han dado carpetazo con un no rotundo a todas las alegaciones, excepto a la de los sindicatos, y sin permitir que se voten una a una, como exigían ustedes en el anterior mandato. Dirán que si se aprueba el presupuesto quedaría desequilibrado, que bueno, que servicios esenciales. Bueno, tienen donde recortar después de inflar el presupuesto hasta 260 millones.
O dirán que las alegaciones no entran en los supuestos de la ley, que es lo que dicen en sus informes. Tampoco cuando ustedes las presentaban antes. Se negociaban y se aprobaban las que se consideraba. Lo que sí no entra en los supuestos legales del artículo 170 es el pacto a la coruñesa que tienen con la Marea y que, sin embargo, van a aprobar. Es cuestión de voluntad y diálogo, de sentarse y trabajar conjuntamente. Nosotros proponemos en nuestras alegaciones medidas con las que aumentar 15,4 millones de euros las partidas destinadas a empleo, a mejorar la calidad de vida de las personas y a inversiones en los barrios, reduciendo el gasto en propaganda y publicidad, reuniones y fiestas, entre otros, perfectamente asumible, por lo menos alguna. Ustedes dijeron que no antes de que las presentásemos, ni un solo euro. Presentamos propuestas para conseguir una ciudad más dinámica, más solidaria, más limpia y comenzar a revertir la actual situación de una ciudad paralizada y sin iniciativas de calado. Las presentamos en 3 bloques. 2,69 millones para promoción económica y creación de empleo, 5,31 para mejorar la calidad de vida de las personas y 7,4 para mejorar las condiciones de los barrios. Necesitamos unos presupuestos con el foco en lo urgente, puesto en lo urgente y en lo importante, que permitan dar respuesta a materias pendientes durante estos últimos 4 años y medio, como la sociedad en las calles, la falta de inversiones o los malos datos relacionados con el empleo. La prioridad ha de ser dar respuesta a las 16.951 personas desempleadas que hay en la ciudad. Señora alcaldesa, voy a poner unos ejemplos de algunos proyectos que ustedes han anunciado. ¿Dónde está la partida para la ciudad de las TIC? ¿Dónde está la partida para el plan de choque de limpieza? ¿Dónde está la partida para el plan de revitalización de la ciudad vieja y para el de pescadería Orzán? ¿Dónde está la partida para la accesibilidad vertical? ¿Dónde está la partida para la nueva ciudad deportiva? ¿Dónde está la partida para la Escuela del Mar? ¿Dónde está el dinero para finalizar la urbanización del Ofimático y construir allí las viviendas comprometidas en la ejecución de sentencia del Conde de Fenosa? ¿Saben dónde están? Pues están en las alegaciones presentadas por el Partido Popular y que ustedes han rechazado de un plumazo, sin una llamada telefónica, sin una conversación y sin hablar nada de nada. Y encima nos critican, porque aquí todos contra el PP, que parece que es el presupuesto del PP. No, nosotros presentamos aportaciones. Voy a dejar el resto de las alegaciones para después, para la réplica, porque merecen su tiempo, aunque ustedes las hayan despachado sin más. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Polo Goberno, señor Laje Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, a alegación do Grupo Municipal do Partido Popular da Coruña, sin mencionar que se faga en virtude de ningún dos supostos do artigo 170.2, concrétase, desde logo, nunha serie de propostas que teñen que ver con incluir crédito por valor de máis de 15 millóns de euros. Vostede podría facer un debate riguroso do orzamento, ten condicións, capacidade, formación, experiencia profesional e política para poder facer ese tipo de debate. E poderíamos ter unha diferencia de criterio, xa non digo ideolóxica, en torno a cales son as prioridades. Vostedes renunciaron a facer un debate de orzamentos con emendas e non pode decir que lle pechara ninguén a porta. Vostedes tiveron 2 semanas, pode ser pouco tempo, ou pode ser moito tempo, ou pode non precisar ningún tempo, pero a realidade é que renunciaron a ser un grupo constructivo porque vostede sabe que dende a aprobación do orzamento na Xunta de Goberno local ata o día no que se celebrou o pleno, entre o ano 2019, finais do 19, e o comenzo do ano 20, tuvo prácticamente a metade do tempo que tivo despois para poder formular esas mesmas enmendas, denominando as alegacións, sabendo que non se axustan a ningún dos supostos tasados sobre o que supón unha alegación ao orzamento. En calquera caso, vostede entende que é unha, digamos, unha aportación, poñer un atranco. Bueno, eu creo que unha aportación é, se teñen ideas e teñen propostas,
poñela sobre a mesa cando se está debatindo o orzamento ou incluso cando se lle pide a todos os grupos que fagan aportacións. Vostedes decidiron non facelo. Pode ser que o mellor alguén este na autopista e todos vayan nunha mesma dirección e vostedes que van en dirección contraria poidan ter razón, poidan telo. Eu creo que non a teñen. En calquera caso, o tempo determinará si obraron axeitadamente e si obraron de forma constructiva. Poderían ter posicións moito máis constructivas. Decidiron facer debates sobre o que pasaba no Estado, decidiron facer debates sobre o que pasaba no ámbito autonómico, decidiron facer debates de todo tipo e reservaron as súas propostas cando o orzamento estaba confeccionado para sometelas ao período de alegacións. Bueno, eu creo que é un erro e creo que, ademais, demostra a situación, digamos, de certa provisionalidade na que vostedes se atopan. Porque, senón é dificilmente entendible que, tendo 15 millóns de euros en propostas, non as teñan dado a coñecer á cidadanía ao longo de todo o mes de decembro, que se coñeceron os orzamentos, o proxecto de orzamento, que durante o mes de xaneiro non o explicaran. É dicir, bueno, eu creo que están facendo un trámite administrativo para cumplir coa súa función e coa súa faceta. Desde logo, non están sendo nin constructivos, nin está sendo un proxecto alternativo. Non quero deixar de reiterar o agradecemento á señora Martínez e ao seu grupo, porque, aínda que alguén non lle parece ben no pleno que o voceiro do grupo de goberno aluda a que é unha persoa constructiva, pois un nunca sabe o tempo que está na esfera pública e eu non quero deixarose de recoñecer que persoas como Mónica Martínez pois fan que a política teña sentido, porque non tendo o mismo orixe ni formando parte do mesmo grupo, si ten sido constructiva e ten sido capaz de aportar a este orzamento, cousa que o Partido Popular decideu non facelo. Polo tanto, señora Martínez, moitas gracias. Señor Jorquera, quero agradecerlle tamén que seamos capaces de entendernos como se formáramos parte do mesmo goberno, porque o desexo foi expresado en múltiples ocasións. Creo que hai diferencias ideolóxicas evidentes, somos grupos diferentes, pero creo que ningún membro do noso goberno deixaría de suscribir que a lealtade coa que nos relacionamos e a experiencia de ter compartido moitas horas e moitos gobernos, tamén as organizacións, pois axuda a resolver razonablemente isto. Apostaremos polo emprego público, apostaremos polas ofertas de emprego público e apostaremos por desatascar todos os problemas que veñen de atrás. Veñen de atrás e, polo tanto, temos que resolvelos. Xa non vale de nada que lle botemos a culpa ao século XX. Remato, señora alcaldesa, lle votamos a outros, non? Señor Martínez, eu agradezcolle, sabendo que é difícil pasar de formar goberno a ser oposición, é unha relación complexa, o entendo, creo que temos feito un esforzo porque a cidade teña un orzamento e diríalle que sería bo que nos vindeiros anos se seguira facendo un esforzo para que isto non sea unha excepción e se convirta nunha norma. Aos socialistas nos gustan as coalicións, pero fundamentalmente nos gustan as coalicións cos ciudadanos. E esas son as coalicións que temos suscrito en todo momento. Por lo tanto, quero dicirlle que esa é a nosa liña. É certo que non somos un goberno de coalición e, por lo tanto, entendo que vostedes, estando na oposición, non poden ter a mesma atitude que se estuveran no goberno. Son comprensivo con eso e agradezcolle a colaboración e que vayamos quitando adiante proxectos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Última quenda, señora Martínez, 3 minutos. Bueno, en primeiro lugar, agradecer as palabras ao señor Laje, porque, de feito, nos chegamos aquí para isto, precisamente para facer política constructiva, para facer unha oposición constructiva, aportando, sumando, e nunca o non por o non, apoiando o que consideramos que está ben feito, o que está ben para os cidadáns, e criticando ou intentando correxir o que creemos que non está ben. Así que, moitas grazas.
Quedarame pendente valorar algunhas das alegacións, como, por exemplo, a da FUC, a Federación de Unión de Comercios Coruñesa, que na súa alegación expoñen un trato desigual nos presupostos, non contemplan o convenio anual que atado agora viñan recibindo por traballar polo desenvolvemento e promoción do pequeno comercio. Tamén a FAPA, a Federación de Asociacións de Pais de Colexios Concertados e Privados da Coruña, que reclaman un convenio similar á Federación de AMPAs, dos centros públicos, que lles permita desenvolver a súa actividade de forma óptima para as moitísimas familias que a conforman, que están baixo esta federación. E tamén nos gustaría recalcar o noso compromiso co deporte. Recordamos que a FAC recibe esa subvención de 200.000 euros que os clubs non poden repartirse de maneira equitativa, senón que a FAC a que o xestiona. Habilitouse esa partida para todas as entidades que, independentemente da FAC, poidan solicitar subvencións a través de libre concurrencia, o que sí facilitaría un maior compromiso por o fomento do deporte nestes presupostos. Queremos tamén que nas próximas mesas de fiscalidade poñer unha solución unha vez por todas, seguindo falando no que se refire á taxa de deportes, para que se regulen as altas taxas que pagan as entidades sen ánimo de lucro polo uso das instalacións deportivas. Como todos sabemos, a normativa é demasiado severa con esas entidades que realizan actos de interese xeral de carácter benéfico ou solidario, taxas que non son subvencionables e que teñen que pasar por unha modificación, sin dúbida, desa ordenanza fiscal reguladora de deportes. E, por último, para concluir, sobre a emenda presentada, quería decir que nos imos abster porque se nos plantexan dudas legais, por unha parte escoitando o secretario, por outra parte lendo o informe do interventor, entonces por eso preferimos absternos, ademais de que, tendo en conta que as alegacións non se aceptasen por non ser o momento, non nos parece moi apropiado pois que se admita unha emenda despois. En conclusión, o que queremos é aplaudir a aprobación definitiva dos presupostos e esperamos, e por iso traballaremos, estando vixiantes, para que se executen e para empezar xa dunha vez por todas a devolverlle a esta cidade o empuxe que tanto necesita. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Moitas grazas. Na primeira quenda comentamos que o BNG estaba de acordo con moitas das alegacións presentadas e que estaremos moi presentes na nosa acción política e na negociación de futuros orzamentos. Quero referirme especificamente ás propostas que trasladan asociacións de veciños, como a de Oza Gaiteira aos Castros, a Uxío Carre de Irís, a da Enseada do Orzán ou a da Falperra, ou propostas de veciños, a título particular, de veciños e veciñas, relativas a actuacións en barrios e lugares como Bens, a Moura, a Silva, a Agrela, o Ventorrillo, a Gramela, Penamoa ou Irís. Parécenos todas razonáveis, aínda que no relativo á reforma do mercado de Santa Lucía, para ubicar no mesmo o centro de saúde, a que se refire un punto da alegación presentada pola Asociación de Veciños e Comerciantes da Falperra, quero lembrar que a primeira, a que hai que exixirlle que cumpla cos seus deberes, é a Xunta de Galiza, que non incluiu ningunha partida específica nos orzamentos de 2020 para facer posible o centro de saúde. Tamén nos parecen razonáveis as demandas de algunhas entidades deportivas, de entidades culturais como a Fundación Rogelio Groba ou entidades sociais como Grumico ou o Comité Antisida da Coruña. En moitas destas alegacións, estas entidades solicitan que se incremente o crédito destinado ao convenio nominativo ou que se inclúan dotacións económicas para apoiar as accións que desenvolven. As entidades do terceiro sector fan un labor insustituível, chegan onde non é capaz de chegar a administración, por tanto, tomamos nota tamén destas demandas para futuros exercicios orzamentarios. E remato xa, dicíamos ao principio que a Coruña non podía permitirse o luxo de seguir funcionando con orzamentos prorrogados, por iso desexamos que este acordo teña continuidade. Non sería bo que tivésemos contribuído a facer posible este acordo para aprobar os orzamentos de 2020, se logo en vindeiros exercicios o Concello volve ter que funcionar con orzamentos prorrogados. Pero como lembrábamos ao principio da nosa primeira intervención, pese a que temos a mellor disposición para que este acordo poda ter continuidade, hai unha premisa.
Cumprir os compromisos, non só os orzamentarios, pero, lóxicamente, comenzando polos compromisos plasmados nestes orzamentos. En calquer caso, congratulámonos de que o proxecto de orzamentos chegue por fin ao seu punto final, que a Coruña teña novos orzamentos, e nada máis, moitas grazas a todos e a todas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Dicía antes que o número de alegacións a estes orzamentos é récord, son 86, e iso é un sinal que debería facer reflexionar máis alá do contido concreto. Nós, que imos votar favorablemente a esta aprobación definitiva do orzamento, celebramos que se estimen as alegacións dos sindicatos e que se respecte un acordo marco suscrito no anterior mandato e que parece que, como os viños, mellora co tempo, porque mesmo é reivindicado por quen non o reivindicaba nin apoiaba daquela, e que, ademais, con esta estimación se dé a cumprimento á moción impulsada por este grupo municipal no último pleno. Lamentablemente, non podemos dicir o mesmo da desestimación do resto das alegacións, que evidentemente teremos en conta para o futuro, para futuras negociacións de próximos orzamentos. Non son alegacións calquera, agás o Partido Popular, que vexo que reitera o abuso dun procedimento que está pensado para a veciñanza e non para os grupos municipais, abuso, por certo, ao que se entregaba con auténtica paixón o Partido Socialista no pasado mandato. Estas alegacións non proceden maioritariamente dos partidos e da Marea Atlántica non procede ningunha. Son alegacións do delegado de persoal do INCE que se queixa de falta de diálogo, de casco, que se sobrecarga co peche do Centro Aveiro, de Grumico, do Club Marítimo Puntal, de FAPA, do ensino concertado, señor Laje, da Fundación Rogelio Groba, de Montañeros, de Galicia Roles, do Club Petanca Coruña, do Club de Fútbol de Irís, de Rítmica Millennium, da FUC e das asociacións de veciños de Irís a Falperra, Ensenada do Orzán e Ozagaiteira os Castros. Creo que compre reflexionar por que todas estas entidades teñen que recorrer ao período de exposición pública e as alegacións para facer as súas aportacións, moitas delas moi atinadas e necesarias, aos orzamentos do Concello. Remato xa, facía referencia ao principio ás razóns que moven a Marea Atlántica a facer o que outros non fixeron no pasado mandato e a permitir, facilitar, non só que a cidade teña orzamentos, sino que ademais sexan uns bons orzamentos na boa dirección. Hai outra razón máis, no noso caso. Os votos da Marea Atlántica eran suficientes para aprobar estes orzamentos. Eu creo que o sabe calquera, aritmética básica, como eran outros votos no pasado mandato. Nos tomamos a decisión de ir máis alá, de ir máis alá desa, digamos, da suma que garantía a aprobación, para trasladar unha mensaxe dende a Coruña, ese faro para Galicia, que falaba o alcalde Domingos Merino, unha mensaxe cara ás eleccións autonómicas. Celebro e quero agradecer que o Partido Socialista e o BNG tamén o pensasen así. O 5 de abril, calquera cidadán que colla a papeleta do BNG, que colla a papeleta do Partido Socialista ou da Alternativa na que a Marea Atlántica vai estar xunto con Forzas Irmás, sabe que as tres papeletas son necesarias para desaloxar por fin a dereita do señor Feijóo da Xunta de Galicia. E isto tamén nos moveu a ser xenerosos a hora de conformar este acordo. Sei que non nos equivocamos e non me gustaría que teñamos que arrepentirnos. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Bueno, muchas gracias. Como siempre, el señor Laje ha dedicado 4 minutos y medio a criticar al Partido Popular para intentar arrinconarlo, cuando todo lo que dice es mentira. Nosotros no hemos tenido tiempo de hablar con ustedes, porque la única reunión que tuvimos hace meses, que yo estaba presente y mi compañero Roberto Rodríguez también, dijo que, bueno, si eran capaces de pactar con la Marea y con el BNG, que eran sus socios, ya hablaríamos en años sucesivos. Nos cerraron la puerta desde el minuto 1 y aquí estamos, con unas alegaciones presentadas en tiempo y forma, como hacían el Partido Socialista y el BNG en años anteriores. Pero no solo el Partido Popular ha presentado alegaciones, se han presentado 86, como dije antes, una con 88 firmas, total 173 firmas. El presupuesto que ha generado más rechazo de la historia. No pueden presumir de consenso. Sus coaliciones no son con los ciudadanos, son con Podemos, única y exclusivamente. A los 4 presupuestos aprobados por el Partido Popular,
que por cierto todos entraron en vigor el 1 de enero, se presentaron un total de 49 alegaciones, 37 en 2012, 3 en 2013, 4 en 2014 y 5 en 2015. Su primer presupuesto ha recibido, señor Laje, el doble que los 4 del PP. A los 3 presupuestos que aprobó la Marea, el último no fue capaz, se presentaron 31 alegaciones. Es decir, este presupuesto que dicen, fruto del diálogo y el consenso, ha recibido más alegaciones que todos los del Partido Popular y la Marea juntos. Por supuesto, el PSOE alegó siempre que no gobernó y ninguna de sus alegaciones entraba en los supuestos del artículo 170, pero exigían negociación. Le repito, señor Laje, que es cuestión de voluntad y ustedes no la tienen. De hecho, las únicas alegaciones que hoy proponen estimar son las de los sindicatos. Nosotros también estamos de acuerdo, pero no nos han dejado votar por separado. Tenemos que votar en bloque, un todo o nada, por lo que votaremos en contra de la propuesta que traen hoy a pleno, no solamente porque proponen desestimar nuestras alegaciones, sino porque rechazan todas las propuestas de entidades sociales, deportivas, vecinales, que inciden mínimamente en un presupuesto de 260 millones. El Club Marítimo de Oza pide ampliar el contradique de la playa de Oza Lazareto para actividad de calistenia. ¿No están de acuerdo? Nosotros sí. 52 alegaciones, incluida la Asociación de Vecinos Usío Carré, una de ellas del Club de Fútbol de Irís, con 88 firmas, o sea, 173 vecinos, piden mejorar el campo de fútbol de Irís. ¿No están de acuerdo? Nosotros sí. El Club de Petanca solicita mejorar sus instalaciones. Galicia Rollers, Club de Gimnasia Rítmica, piden un centro de entrenamiento en el ofimático. El Atlético Montañeros, incrementar su convenio. ¿Tampoco están de acuerdo? Pues nosotros sí. 12 alegaciones solicitan una partida para atender el tramo de San José a Refinería Meicende. La Asociación de Vecinos de la Falperra, la de Oza Gaitera, Ensenada del Orzán, la del Ventorrillo, piden mejoras en sus barrios. ¿No están de acuerdo? Nosotros sí. La Federación de Asociaciones de Madres y Padres de Enseñanza Concertada tuvo que renunciar a un convenio de 4.000 euros porque era insuficiente para dar empleo a una persona que tuvieron que despedir y pide que se incremente para poder recuperarla. Y un convenio o subvenciones para las familias que carezcan de recursos para que sus hijos puedan asistir a actividades. ¿No conocen ningún caso? Seguro que sí. Nosotros nos comprometimos a apoyarlos. Ustedes, el señor Celemín, ni siquiera se ha reunido con ellos. La FUC agrupa a la mayoría de asociaciones de comerciantes, solicita un convenio y se lo niega. Ese es el apoyo al pequeño comercio. Fundación Rogelio Groba, tampoco. Entidades sociales, Casco, pide 20.000 euros para realizar más actividades. Grumico, 7.000 euros para cumplir el convenio colectivo con sus trabajadores. Tampoco están de acuerdo. Nosotros, rotundamente, sí. Y es perfectamente asumible. Lo que no es asumible es que enmienden, corrijan enmiendas con sus socios. Y también nos parece, desde luego, después de las intervenciones que aquí acabamos de escuchar, por parte de Ciudadanos, por parte del BNG y por parte de la Marea Atlántica, no entendemos el sentido de su voto. Nosotros vamos a votar en contra de su propuesta. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Para pechar o debate, señor Laje Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. Creo que despois do debate producido non vou facer uso do turno. Gracias. Moitas grazas, señor Laje Tuñas. Procedemos, polo tanto, á votación do asunto único da parte resolutiva da orde do día que xa leu o secretario anteriormente. Votos a favor? Moi ben, moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Abstencións non hai. Queda aprobado. Moitas grazas a todos e a todas. Rematado o pleno. Feliz entroido.